unha cuestión básica e central que ademais é a reclamación central de toda esta semana en branco, que haxa arrestos políticos, que haxa decisión política para, ni máis ni menos, facer cumplir aquelo que no Parlamento do Estado está xa aprobado desde o día 29 de abril por unanimidade de todos os grupos políticos, que é que o precio do noso leite, o precio das nosas explotacións polo cal poidamos vivir ou non, teña fixado por normativa e que ademais ese precio nos cubra os costes de produción. Ni máis ni menos que iso é o que fai que nesta semana sigamos convocando á desesperada todas as movilizacións que para esta semana temos prevista e a desesperada tamén é a que vai seguir facendo que, si despois de toda esta manifestación que hoxe e o resto dos días desta semana vai haber, tanto de tractores, tanto de persoas, como tamén de cidadanía en xeral, porque tamén xa nos chegaron mostras de todo tipo de cidadanía, de todo tipo de organizacións, de todo tipo de entidades, dicindo que adiante, que saben que o noso problema é o seu problema. Pois todos e cada un de nós, todas as organizacións xuntas, toda a cidadanía xunta, habemos conseguir ni máis ni menos que aquelo para o que escollemos os nosos representantes se cumpla, que teñamos un precio mínimo, que teñamos un precio que nos cubra os costes de produción, que poidamos vivir e que, polo tanto, os acordos, repito, unánimes do Parlamento do día 29 de abril do Parlamento de Estado se fagan cumplir.